Que tal? Moi boa noite, benvidos, benvidas unha noite máis á televisión local na que seguimos a ter convidados e convidadas interesantes para a nosa localidade, para a nosa xente. Esta vez temos unha veciña nosa, a Antía Franco, que nos vai falar de unha das moitas capacidades que ten, pero desta vez creo que é máis coñecida. Falamos de Antía e falamos evidentemente de música. Moi boa noite, Antía. Boa noite. Pois Antía como solista, Antía vencellada a instrumentación, o canto, pero ahora falamos de Antía como parte de Nimbos. Sí, como parte de, bueno, dunha banda, ¿no? Que ao final é o que é Nimbos. Un proxecto relativamente novo, que pasa que parece que as cousas, non sei, me dá a impresión de que está indo como moi rápido. Non sei para vos que estáis dentro, vos pas tan rápido o tempo, porque hai 4 anos, creo, máis ou menos, que empezabades a... Sí, 3 anos. 3 anos, sí, estamos no 26. Sí, sí, sí. Sí, a verdad, bueno, sí que é certo que é moito traballo detrás destes anos, pero bueno, sí que van rápido. Bueno, pasan rápido, ¿no? Pero bueno, bonitas, viviendo. Sobre todo por iso, porque estades nun mundo moi difícil no que custa moito sacar a cabeza e ou tes algo que aportar novo ou seguramente non teñas espazo. Sí, evidentemente, para ofrecer a tua arte, pero mellor non para que a xente demande e chegue. No voso caso foi chegar e encher. Home, sei que o que diste. Non estou dicindo que xa doado, hai traballo detrás, pero que chegou a xente, que estades conseguindo que a xente se interese por Nimbos. Bueno, ao final é un proxecto que detrás non hai ningún querer máis que facer música, non? Non hai unha pretensión de querer facer números, sino facer a música que sentimos, que nos nace e que nos acompaña nestes anos, que vai crecendo con nós. Hoxe estamos contigo, que es, neste caso, representante de Nimbos, pero falamos de Antía, da que un pouco fomos seguindo a súa carreira, porque te formaches aquí, no propio conservatorio, en principio. Sobre todo, tíamos asociada a iso, a Antía solista, Antía que empezaba a cantar. En que momento decides que todo iso queres compartir con xente que faga o mesmo que fagades conxuntamente? Bueno, creo que dende bastante pequena tiña claro que quería facer as miñas cancións e acompañada por unha banda. Entón, foi como cumprir un pouco ese soño, non? E gracias aos compañeiros que, a verdad, dende o primeiro momento o fixeron tamén seu. Entón, bueno, non sei, foi algo natural, pero que pouco a pouco se foi tamén consolidando. Nimbos empezamos 4 e agora somos 5. Bueno, é como que foi un proxecto tamén que foi madurando con este paso destes 3 anos, foi crecendo e madurando dende que empezamos ata agora, tamén grupalmente. Digamos que creaste esa criatura, que empezaste a alimentala, a atendela, pero, sin embargo, ten a súa propia vida, tamén Nimbos, se foi evolucionando como ti ben dís. Sorprendeu moito en que acabou Nimbos, era un pouco que tiñas na cabeza, foi sendo máis, menos, diferente, non sei. Bueno, sempre quixen que fora unha banda, xa, como antes decía, para poder cantar as cancións que creaba, pero despois tamén, pois, ca ilusión de facer un disco, facer concertos, que é co que disfrutamos, non? E xa, se lle gusta a xente, pois, que máis pedir? Como dicía, pois, tes capacidades para bastante máis cousas, aí está o teu gusto por outras artes, e concretamente, no tema da poesía, és unha grande amante de sempre da poesía, e Nimbos tiña que ver poesía asociada, ti é máis os temas de tua irmá, especialmente. Sí, bueno, ao final, eu teño que decir que non son unha persona que lea moito. Non? Non, gustaríame ler máis. Bueno, claro que na miña casa, pois, está a miña irmá, que ao final come libros, pero bueno... deixaracho despois, non? Pero sí que é certo que a música foi como un medio para eu tamén entender un pouco a poesía, e sobre todo a de miña irmá. E foi algo que me foi salindo de forma natural, o poñerlle música a esas verbas, que tamén me parece bonito, non? Como entenderse dúas irmás polas verbas e pola música, non? E creo que foi algo que saliu de forma, xa te digo, supernatural, e, bueno, cando yo iba enseñando, mira, Carmela, musicalicei este poema. Jo, pois sí penso así este poema, non? Si me sona así o poema. E, pois, bueno, é bonito ver como dúas artes confluen.
É bonito que alguén diría que máis doado, claro, que tua irmá, que terías a ocasión de interactuar con ela, pero, home, por exemplo, con Díaz Castro sodes e fostes unha referencia absoluta. Aí, pois, é simplemente porque che dixo algo esa poesía. Sí, bueno, xusto ven todo un pouco relacionado, xustamente Díaz Castro ven un pouco relacionado co poemario de miña irmá, porque ela ten no poemario referencias a outros poemas, entonces o primeiro poema que musicalicei de miña irmá tiña unha referencia a un poema de Nimbos, do poemario de Díaz Castro. Entón, de aí nace o nome, e bueno, e máis tarde dúas das cancións que forman parte do disco, que son dous poemas de Díaz Castro, Remuíño e Anxo Airado. Non parece que aquera xente o camiño máis doado para chegar a un grande público. A poesía é certo que non imos discutir a importancia que ten nas artes a poesía, pero non parece o camiño máis doado se o que queres é ofrecer unha música que chega a todo o mundo. O mellor, aí custa un pouco máis entrar, e, sin embargo, a veces hai que romper eses tópicos, non? Eu creo, bueno, eu como música e como persona, os meus principios non é chegar a un gran público, sino ser fiel á música que a mí me gusta e facer a música que eu quero e non a música que quero o mercado. Entón, creo que a día de hoxe é un pouco a revolución, non facer a música con quere, porque parece que se hai que adaptar. Nunca tuve ninguna pretensión de querer ser ninguén, máis alá de solo querer disfrutar da música que eu faigo e como dixen antes, se despois lle fai disfrutar a xente, pois por suposto. O que sí que me gusta e sí que penso moito é no convivio da música e do baile e que sexa pois, un directo no que a xente poida bailar, pero non penso nunca, home, claro que como música e como persona que se dedica a isto, pois che gusta, non? A que, bueno, gustaría a xente, pero nunca pensei en facer música para iso. Non sei se me estou explicando. Sí, sí, absolutamente, absolutamente. Outra cousa é que conciamos o que non nesa reflexión, pero evidente unha reflexión moi válida que me leva precisamente a pensar o mellor que cando falamos deste tipo de música que ti faz, pois se vai caer tamén o tópico, creo. Canta vez che diren que faz fusión, pero claro, eu non digo que non o sexa, pero que música non é fusión? É dicir, todo o mundo ten influencias, todo o mundo bebe de varias fontes, non creo que ninguén beba todos os días na casa. Eso, por suposto, ao final a música que facemos, as influencias que temos e ou escoitas solo un grupo ou sempre vas a ter fusión, non? Eu, a verdade é que a fusión sempre estuvo moi presente na miña vida, dende empecé con música clásica, bueno, minto, empecé ca gaita e despois ca música clásica, entón aí xa hai fusión e despois escoito moito jazz, gustame moito a música jazz, entonces fusionar, pois sempre para min experimentar é bonito. Despois poñerlle unha categoría á música que faz, creo que a veces pecamos de categorizar Sí, sí, que se poñen moitas etiquetas, sí. E é un problema, porque ao final limitas a música, non? Se eu digo que faigo música folk, non podería, o sea, é que non faigo solo música folk, porque no disco hai un tango. Entón, non sei, creo que eu sou unha persona que non me gusta categorizar a música, simplemente, pois, escoitala e saber se me gusta ou non. Obviamente, vas dentro dun estilo ou doutro, pero bueno. Iso tamén te condiciona os músicos cos que vas traballar, iso tamén te condiciona evidentemente os instrumentos que utilices. Por suposto. Pero non sei ata que punto cando estás creando pensas, pero quero beber daqui, ou simplemente te pos a facer e dis, necesito auga daqui. O único que pensei, así, cando estou creando, me leva a pensar é, quero que moitas veces, non con todos os temas, porque non todos os temas o piden, pero sí que moitos que me gusta que sexan bailables, porque eu tamén dende pequena bailo e gústame, bueno, o convivio da música e do baile creo que é moi importante, ao final esa é unha das intencións, non? Entón, eso sí que, bueno, sí que o teño sempre presente. E despois, o sentimento, pero é algo que xa, eu si faigo música e cando estou facendo é algo que faigo de forma sentida e que, entón, despois, se iso chega, se o que eu sinto chega un mínimo, pois xa con iso
xa o conseguín todo. Tedes novo disco, temos que falar evidentemente de AT, pero o mellor antes hai que pechar o capítulo anterior. Cal sería a valoración do primeiro disco? Este é o primeiro disco. AT, bueno, os primeiros temas, antes de ter AT, como foi o sair cos temas que tiñades, claro? Ben, foi, bueno, ao final exposte e, bueno, dudas de que temas sacamos primeiro, xustamente porque non temos un estilo moi definido, entonces tampouco queríamos, claro, se sacamos este igual pensen que vamos facer todo este estilo. Entonces, ao final, eu creo que escollín como os temas máis diferentes e Emigración, que é un tema que vai con piano solo, non? Entón, bueno, fomos sacando temas un pouco tamén por gusto, non? Pois apeteceme sacar este e non sei, a acollida, pois, de momento creo que, non sei, tampouco, eu a acollida que máis cerca sinto, pois, son os concertos, donde a xente, pois, igual sí que che fai saber que lle gusta, pero... E non houve queixa, porque tocastes un pouco de todo, de festivais ata os concertos máis íntimos, ata, pois, localidades pequenas, con pequenos concertos en pequenos locais, tocastes un poquinho de todo, non? Sí, a verdade é que sí. E, bueno, tamén é bonito, non? Non tocar solo en escenarios grandes, sino poder estar, non sei, para min facer un concerto con, bueno, pues con meus pais, con o cómbaro, con eso para min tamén é disfrutar da música e eso é como disfrutas do camiño, eu polo menos. E agora como estás como se presentan xa dende este novo álbum, xa definitivo, como tal AT, como se presentan as cousas, como estás reaccionando? Pois, mira, presentamos o día 24 de abril, temos... Aquí nas Pontes. Aquí en As Pontes, no Auditorio Sinalobi, ás 8:30, presentamos o disco. E nada, e despois iremos presentando, bueno, en outros lugares, Santiago, Coruña... Ben, hai unha dúbida que teño, o nome Nimbos, a cor corporativa é a branca? Bueno, que ao final os nimbos son esas nubes, non? Entonces queríamos facer un pouco de referencia ás nubes con ese cor. Teño que dicir que a cor, que claro, é a cor que agora está de moda, pero bueno, foi unha rompa que fixemos fai ano e medio e despois, bueno, pues artistas como Rosalía foron sacando a rompa, entonces, bueno, xa non me fai tanta ilusión. Verdade? Pero bueno, non nada que ver a causas religiosas, non abogamos por iso, sino pola referencia aos nimbos que lle dan nome ao noso grupo. Que coste que calquera entenderá porque o mesmo que non o sabía, pois o meu pensamento íase cara as nimbos, cara as nubes, claro. Supuxen que por aí iría os tiros. Pois nos queda por diante un traxecto importante ata onde queres chegar con Nimbos. Non falo evidentemente de algo cuantitativo, de onde queres tocar, con que queres ir, en que queres que se convirta Nimbos, porque sabes que tamén vai cambiar moito, que vai seguir avanzando, que non é seguramente o que é agora, pero sabes por onde vai, non? Xa. Bueno, ao final é como complicado saber en que se convertirá, porque eu igual, bueno, son unha persona bastante que lle gusta como ver, no, a intentar ver e pensar moito no futuro, que a veces é malo, pero creo que ao final con un grupo nunca sabes. A evolución, xa che digo, dende que empezamos, pues, xa solo nos temas foi brutal, en cambiar os temas de tocalos dun xeito a tocalos doutro. Entón, bueno, espero que se me sorprende igual que me sorprendeu hasta agora, pues, que sexa así de bonito e xa está. E ca compañía dos compañeiros que é moi boa e temos, bueno, a amizade, aparte de ser compañeiros de traballo, tamén ser amigos. Entón, aí, pues, creo que sempre todo o camiño por diante vai ser bon. Sí, porque na música se pode facer amizade coa xente coa que traballas, evidentemente con calquer ámbito, pero no vosso caso foi antes o boca e galiña, é dicir, xa erades amigos e foi máis fácil. Bueno, sí, eu con Álvaro, por exemplo, o guitarrista de Nimbos, sí que levábamos tocando, bueno, dende pequenos no conservatorio,
pero, bueno, con Xalo igual, que tiñamos outro grupo, Xalo é o acordeonista, e despois Mario e Álvaro, que agora está Álvaro de percusionista, que é de Ortigueira, e Álvaro é de Burela, que é o contrabaixista, pois sí que non os coñecíamos e, bueno, pero xa temos como ese, non sei, esa confianza, ese sentir de familia. Pois unha boa definición para rematar contando, xe queríamos contar quen era Nimbos, quen había detrás de Nimbos, pois unha familia en que o mellor caemos tanto no topio como antes cando falábamos da fusión, pero sí unha familia. Sí, que lle gusta facer música, sin poñerse fronteiras ao estilo, nin non sabemos. O que sí, sempre acústico. Eso sí que o teño claro. Nunca, neste proxecto, non vai haber outra cousa que non seña en directo e tocada por músicos en directo. Que tamén é difícil a día de hoxe. Pois é unha aposta complicada, sí. Apostar por, bueno. Dica que era xe, tenemos a ocasión de velos en nada, en 15 días, aquí no lobby, porque o presentan na casa. Como ben dicía Antía, irán a máis lugares, pero o día 24 temos aquí na casa. Quédanos convidar a xente, se che parece, a que acudan o 24 ata as Pontes, a vervos unha vez máis, agora xa cun disco debaixo do brazo. Por suposto. Despois do concerto teremos unha foliada para, bueno, porque teremos sorpresas, veñen diferentes grupos a colaborar no concerto e despois teremos tamén a sorte de velos tocar na foliada que se fará despois. Pois o día 24 xa cita, hoxe tivemos a cita con Antía para contarnos as últimas novidades de Nimbos, do grupo musical de As Pontes que está agora mesmo en todas as bocas. Grazas por achegarse ata aquí, grazas por contárnoslo e boa noite. Boa noite, gracias a ti. E a todos e a todas vos tamén boa noite, quedamos xa para o vindeiro luns. A semana que ven retomamos as conversas diarias coa nosa xente, coa nosa veciñanza.